Ola, son Víctor, natural de Cariño, en que levo moitos anos residindo aquí na Coruña. Son alumno do Centro de Formación Profesional de Someso e estou matriculado no ciclo de Instalacións e Amoblamento. Elixín esta familia profesional de Madeira porque me chamaba a atención, sobre todo, na miña experiencia, nas miñas vivencias. Pois é fillo de mariñeiro e o tema de construcción de barcos e todo relacionado con esos temas. Destacaría, como experiencia do ciclo, pois, unha forma de aprender, de ver as cousas de outra maneira, cousas que non están relacionadas co traballo que desempeño, porque me chama moito a atención o tema de artesanías, manualidades. Sin dúda algunha, unha das materias preferidas ou a máis interesante para mí son os talleres, tanto de operacións básicas como de maquinaria, porque son máis prácticas e ves a teoría xa nos resultados, como se fan as cousas, os acabados, todo en xeral. Recomendaría estudiar este ciclo a todas as persoas que lles interese o tema da madeira, mobiliario, instalacións, que este relacionado coa cortiza e co moble. A min gustaría traballar para min, non para outras persoas, porque xa estou nunha edad que prácticamente non me acollerei ninguna empresa, pero sí recomendaría a todo o mundo, sobre todo a xente xove, como unha alternativa á universidade e outros ciclos. Decidí facer este ciclo de FP, primeiro porque podo facelo polas tardes, xa que polas mañás traballo, ainda que algunha tarde, pois, por temas de traballo tampouco podo vir ao ciclo, pero é bastante flexible. A miña opinión sobre a formación profesional é moi boa, é unha alternativa para a xente que non quere estudiar na universidade e quere dedicarse xa a un tema profesional. Son períodos máis cortos, onde hai moita práctica e podes facer prácticas en empresas. Bueno, para todos os rapaces e rapazas que me estades vendo e estedes indecisos, eu anímovos a facer este ciclo por curiosidade primeiro e por unha salida profesional tamén.